Ola, como están? Era unha demanda dos veciños e tamén unha crítica da oposición e a concelleira de infraestruturas non quixo tardar en reaccionar. María Pardo anunciou hoxe que se vai ampliar o número de operarios que traballan nas obras da Rúa de San Pedro, que, como lles vimos contando, acumulan un mes de atraso. A Edil tamén insistiu en que esta demora ten que ver que as obras executadas na Rúa polo anterior goberno bipartito no ano 99 e que volveu cualificar de chapuza. O prometido é débeda. A concelleira de Infraestruturas afirmou a semana pasada que se tomarían medidas para recuperar o mes de atraso que levan as obras da Rúa de San Pedro e así vai ser. Unha vez levantado o pavimento e identificados todos os problemas da Rúa, vaise reforzar a actuación con máis maquinaria e operarios. Hasta ahora ha habido siempre, salvo cando foron las datas, 8 operarios continuamente máis unha máquina. Yo no sé el señor Bernardino cuando dice que había 3, si fue cuando fueron las catas, pero siempre ha habido 8 operarios, lo cual además consta en los libros de obra. En casos puntuales, aparte de esa máquina, había 1 o 2 camiones cuando había que retirar escombros de la obra. Se va a añadir a toda esta actuación una máquina retrogiradora o mixta para agilizar más los trabajos. Con 3 operarios. Ademais, os operarios traballarán 12 horas os sábados e non se descarta ampliar as cuadrillas unha vez comece a instalación do adoquinado. Ademais, os peregrinos van ser desviados pola Rúa do Medio para evitar aglomeracións nas estreitas zonas de paso habilitadas. Unhas medidas que, segundo Pardo, son necesarias para recuperar o tempo perdido nas catas. A las catas que tuvo que hacerse durante el primer mes, en la cual no aparecía nada por donde tenía que estar, ni además estaban mal ejecutadas, los entronques estaban en mal estado con las casas, estaban hormigonados, estaban a otras distancias, etcétera, etcétera. Claro que se achaca a tener que ir haciendo las catas, y además con un cuidado, en muchos casos, muy, muy, vamos, si tienes una tubería de gas, tienes que ir con un cuidado porque no sabes dónde te va a aparecer. Pardo volveu insistir en que esta rúa foi sometida ata 3 remodelacións nos anos 93, 99 e 2003. Segundo dixo, foi na segunda executada polo Concello, na que se moveron as redes de abastecemento incumprindo todas as normas de seguridade. Da Rúa de San Pedro imos agora a Capela de Santa María Salomé. O templo da Rúa Nova foi a última vítima das pintadas. Esta mañá apareceu cuns grafitis na súa porta. A da Igrexa de Santa María Salomé é a última nunha longa lista de pintadas que se veñen detectando na cidade e que teñen alerta o goberno local. Segundo os cálculos de Executivo, no que levamos de ano, destináronse uns 160.000 euros á limpeza das pintadas feitas en paredes de cemento, fronte aos 120.000 euros de todo 2012. Nestas cifras non están incluídos os custos que supoñen as pintadas en paredes de pedra, porque estes corren a cargo do consorcio. En canto aos grafitis de Santa María Salomé, o BNG pediu ao alcalde que vele polo coidado do patrimonio histórico e que emprenda unha campaña de sensibilización cidadá. E hoxe tamén coñecíamos que as obras da fachada da catedral, previstas inicialmente para despois do Apóstolo, arrancarán no próximo mes de outubro. E iso que a Fundación Catedral aínda non dispón dos 3,7 millóns de euros que se prevé que custe a actuación, que ten como objetivo principal evitar as filtracións da auga que chegan a danar o Pórtico da Gloria. Polo de agora, só está confirmada unha subvención de 2 millóns de euros por parte do consorcio e a Fundación Catedral dispón de outros 600.000 euros para a obra procedentes de fondos propios. Para conseguir o millón de euros que falta, puxose en marcha un programa de mecenado que pouco a pouco empeza a ter efectos. Polo de agora, está confirmada a participación da multinacional láctea irlandesa Kerrygill e de Transportes Alsa. A actuación na fachada do Obradoiro abarca as dúas torres e o corpo central da Basílica e ten un principal objetivo de evitar as humidades que se proxectan cara ao Pórtico da Gloria. A intención da Fundación Catedral é retomar os traballos na obra do Mestre Mateo na próxima primavera, despois de firmado un convenio ca Fundación Barría de la Maza, que é quen financia estes traballos. Pois a Praza do Obradoiro chegou hoxe unha peregrinación moi especial á da Asociación de Pais de Persoas con Parálise Cerebral da Coruña. O colectivo chegou a Compostela coincidindo ca Asociación de Parálise Cerebral de Tarragona.
O Grupo de Tarragona leva 2 anos percorrendo por tramos o Camiño de Santiago. A súa chegada coincidiu cada Asociación de País de Persoas con Parálise Cerebral da Coruña e as 2 entidades aproveitaron para facer oficial o seu irmandamento. Os 2 grupos foron recibidos na Praza do Obradoiro pola alcaldesa en funcións Amelia González e o concelleiro de Mobilidade Luis Bello. O obxectivo da peregrinación non era outro que o de dar a coñecer esa enfermidade. Hacer difusión de que é a parálise cerebral. La parálisis cerebral quizá es una gran desconocida, es una afectación que además no es, tiene una incidencia alta en la población, de un 2,5 por mil aproximadamente, y que en cambio pues no es una afectación conocida y que, bueno, pues un acto más, ¿no? Un acto más que quizá es un acto tímido. E Luis Bello deu conta hoxe das novidades da temporada de inverno do transporte público. As máis importantes teñen que ver cas liñas afectadas polas obras da Rúa de San Pedro. Doutra banda, o concelleiro de Mobilidade explicou que segue traballando na posta en marcha das zonas verdes de Vista Alegre e Santa Marta. Os autobuses comezan hoxe oficialmente a temporada de inverno, con poucos cambios importantes a ter en conta. Os máis salientables teñen que ver coas liñas que pasaban pola Rúa de San Pedro e que foron desviadas por mor das obras. No caso da C11, por exemplo, a partir do vindeiro luns, o bus non fará paradas entre Porta do Camiño e Rodríguez de Viguri, para non ralentizar o tráfico. O que se vai a facer é concretamente, na única e exclusivamente, a liña C11 na circular 11, non fará esas paradas intermedias. Que pasa? Como ao longo de todo o verano, si que se fixeron, establecemos un período de transición ao longo desta semana para ir informando os usuarios de que a partir do lunes 16 ese autobús, esa línea concreta, non fará esas paradas intermedias. E así mesmo, tal como decía o concelleiro antes, se seguirán estudando, porque no caso de ir collendo retraso ou que sea, igual tendremos que estender esta medida ao resto das líneas ou ben incluso reforzarlas se fose necesario. En canto á liña do polígono do Tambre, o departamento de Luis Bello está a traballar para mellorar o servizo, que se viu reducido considerablemente por mor dunha sentenza judicial. Antes de realizar cambios nas frecuencias, queren analizar a demanda que ten ao longo do mes de setembro. Estánse a manter xuntanzas coas distintas asociacións implicadas para mellorar o servicio ao polígono do Tambre. As solucións vanse encamiñar en dar unha mellor cobertura perimetral ao polígono e adecuar a estrutura horaria cos representantes veciñais. Tamén coa Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre, aos que te manteremos puntualmente informados tamén. Adecuando os horarios ás necesidades reais dos patróns de mobilidade. En canto ás novas zonas verdes de aparcamento, Bello vai manter reunións coas asociacións de veciños de Vista Alegre e Santa Marta para analizar con eles as propostas preparadas polo Concello para estes barrios. De momento, en Vista Alegre tramitáronse 92 tarxetas de residentes e en Santa Marta 62. Por certo, que o concelleiro de Seguridade volveu falar do radar do túnel do Hórreo para insistir en que a posta en marcha deste dispositivo a semana pasada non ten afán recadatorio. A espera de acumular máis datos sobre sancións, Luis Bello explicou que o número de infractores baixou considerablemente con respecto ao primeiro día, cando 27 condutores foron multados en poucas horas. O primeiro día foi un desastre, pero despois todo transcurriu con normalidade. Agora pois pode haber 4 ou 5 multados ou algo así. Xa digo, non ten afán recaudatorio ningún. Estamos falando dunha infraestructura nun túnel que nos poda acarrear un montón de problemas no caso de que haya un accidente aí. Ten unha curva na mitad do seu percorrido. Entón, non nos la debemos de xogar. E todo isto no mesmo día, no que a concelleira de Servizos Sociais, María Castelao, presentaba unha campaña para fomentar as bebidas sen alcohol nos establecementos hostaleiros da cidade. O proxecto está financiado cunha subvención do Ministerio de Sanidade. Animar os hostaleiros da cidade a abrir liñas de negocio cas bebidas sen alcohol é un dos obxectivos da campaña posta en marcha por Servizos Sociais grazas a unha subvención do Ministerio de Sanidade procedente dos bens decomisados pola policía nas operacións antidroga. Que che apetece Santiago Sen é o nome deste proxecto que ten como fin último reducir o consumo de alcohol, sobre todo entre os máis novos. Retomando as liñas de actuación do Plan de Acción Local para a Prevención de Drogodependencias, pois presentamos esta actuación que ven na liña de traballo que se ven desenvolvendo dende a UMAZ, a de
limitar o consumo de alcohol entre os xóvenes, pois promocionar outras formas de ocio. O programa ten tres liñas de actuación. A primeira é unha parte teórica na que esta semana participan unha dúcia de hostaleiros da cidade e que aínda ten o prazo de inscripción aberto. A semana que ven comezará a parte máis práctica cun curso de coctelerías en alcohol. Por último, día 30, organizarase unha xornada na que participarán empresarios do sector que tiveron éxito ofrecendo bebidas en alcohol. Pues partindo da base de que o alcohol ten que consumirse con moderación e responsabilidade, imos recomendarles unha tenda especializada que vende abrir as súas portas na rúa da Algalia da Riba. Trátase de la Atlántica Beer Shop, un establecemento no que poderán atopar máis de 400 marcas de cervexa. Tras adicar media vida a animación nunha productora cinematográfica, Carlos González decidiu emprender un novo rumbo e centrarse na súa paixón, a cervexa artesanal. Por iso abriu unha tenda na compostelar Rúa da Algalia da Riba, na que podemos atopar máis de 400 marcas procedentes de todas as partes do mundo, dende Escandinavia ata o polígono do Tambre. Yo ahora mismo tengo mucho interés en la cerveza moderna que se está haciendo en países como Estados Unidos, Escandinavia, sobre todo Dinamarca, Inglaterra. Tenemos algunas fábricas ya de cerveza artesana, algunas de un nivel bastante destacable, como Menduiña, que está en el norte de Vigo, en Cangas del Morrazo. Pero todavía es un momento bastante inicial, ¿no? Aquí en Santiago también tenemos la Peregrina, que va a empezar este año. Moitos pensan na cervexa como a un refresco, pero certo é que estas elaboracións artesanais maridan con todo tipo de pratos, ácidos, salgados ou incluso doces. Es quizá una de las bebidas que tienen un abanico de maridajes más amplio y podemos maridar desde ácidos o encurtidos en vinagrados, cosa que con el vino es bastante complicado, hasta postres o usarlo como copa. Hay cervezas que tocan un poco todos los palos y entonces realmente sí, podemos decir que tendrías una selección muy amplia casi para cualquier cosa que quieras acompañar. O prezo destas cervexas oscila entre o par de euros e o que pode custar unha moi boa botella de viño. O cruzar as portas de la Atlántica van descubrir que hai un mundo sen fin, máis aló das cañas do Brán. E chega xa a nosa axenda cultural, como sempre, con suxestións moi distintas para o seu tempo de lecer. Da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido que nos depara o tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos máis despexados canto máis ao sur, mentres que no litoral norte podería caer algún chubascuillado. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios ou sufrirán lixeiros descensos. O vento será moderado do nordés. No mércores Galicia seguirá nunha situación intermedia entre un anticiclón e un centro de baixas presións. Así os ceos amencerán parcialmente anubrados, pero irán quedando descubertos co paso das horas. As temperaturas non cambiarán, pero os fortes ventos provocarán unha sensación térmica de bastante fresco. No xoves os ceos estarán despexados e os ventos soprarán do nordés moderados no norte e frouxos no sur. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán lixeiramente.
Mañana en Santiago tenemos ceos anubrados pola mañá e con alternancia de nubes e claros pola tarde. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde. As temperaturas máximas non cambiarán e as mínimas irán en lixeiro ascenso. No mércores os ceos alternarán nubes e claros e os ventos serán moderados do nordés. As temperaturas manteránse sen cambios significativos, acadando unha máxima de 22 graus e unha mínima de 13. Para o xoves agárdanse ceos despexados e ventos frouxos do nordés. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas subirán lixeiramente ata os 24 graus. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pues quedan agora con esa sección a que lles damos conta das ofertas da Axencia Local de Colocación e a volta regresamos co Preguntoiro. Non se movan.